Sabedes que me pasou? Onte estaba eu vendo a televisión e dime o meu home: ai, hoxe tes casamos na Gallega. E dixen: ai, deixou poñer. Nunca sei que día é. E cando cambiei resulta que non había casamos, había o Bran Robes este Tonight Show. E ois, foi Dios que quixo que eu cambiara xusto naquel momento no que estaban facendo curiosamente unha parodia dos peregrinos andaluces. Sí, había un home de fora que é un actor que non sei de onde é, se andaluz ou deixe de ser, non sei, pero gostaba Eva González, bueno, a rapaza desta que traballa no Land Rover, que é cantante ela tamén, facendo dunha andaluza, imitando o seu acento. E o pouco que vin do sketch, aseguro-vos que eses peregrinos dos que facían non eran os máis inteligentes da lá da comunidade andaluza. E eu dixen: oh, mañán vai arder Troya, van a salir toda a xente que se ofendeu outro día polos dos cociñeiros dicindo que isto é un insulto aos andaluces, que non se pode permitir, que os retiren da televisión, que isto é xenofobia, que isto é unha falta de respeto, que é unha falta de... Bueno, unha chea de cousas se le irán dicindo, porque son as que dixeron outro día, de quen imitaba o acento gallego e ademais o facía facendo un personaje así un pouco de palurdo, non? E resulta que xa son... van ser as 6 da tarde. E ainda non vi nin o primeiro ofendido, nin ofendida. A ver, que a mí non me parece mal, gracia non me fixo, pero non é que non me fixera gracia polo que estaban facendo, sino porque, bueno, o sketch en sí non é tal, pero vamos, non, a mí non me parece mal, tampouco me parece o outro. Non sei, vos que pensades? A esos non é faltarlle o respeto, non é tratalos de palurdos, non é tratalos de parvos, non é rirse deles, non sei. Sacaime desta dúbida e de paso que vaya ben, que boa falta.